Saúdos, que tal, como están? A nova Facultade de Medicina ven de dar un novo paso adiante. O proxecto básico do futuro edificio que se vai ubicar no entorno do Gil Casares estará listo a finais deste ano, ca intención de que se poida licitar e iniciar a obra a finais do 2018 ou principios do 19. Datas que se confirmaban na reunión mantida entre os conselleiros de Educación, Sanidade e Facenda co reitor da Universidade de Santiago. Xunta e Universidade seguen a dar pasos adiante para mudar os estudos de medicina a un novo edificio nos arredores do Hospital Clínico e do Gil Casares, onde a intención é tamén ubicar odontoloxía e enfermería. Os conselleiros de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria Román Rodríguez, de Facenda Valeriano Martínez e de Sanidade Jesús Vázquez veñen de manter unha reunión de traballo co reitor da Universidade Juan Viaño, na que chegaron a varios acordos. O primeiro deles ter listo o proxecto básico cun custo de 400.000 euros a finais deste ano. Para todos os implicados trátase dun compromiso de moita importancia. Decir que demos un paso importante para impulsar unha peza estratégica para o sistema universitario e tamén para o sistema asistencial, tamén vital para a calidade de vida dos galegos, que é impulsar algo do que vamos xa falando algún tempo, que é o proxecto da nova Facultade de Medicina. Como sabedes, no seu momento aprobamos un protocolo entre a Universidade e a Xunta de Galicia para impulsar un novo proxecto constructivo, neste caso no entorno do hospital do vello Gil Casares e do hospital do complexo do Chus. En este caso se deron xa unha serie de pasos, e o paso que vamos a dar agora penso que é un paso básico. O obxectivo é que a obra se poida comezar a finais do 2018 ou principios do 2019. Ademais da construcción do inmoble, na Xunta tamén se avaliaron as necesidades docentes do grao de Medicina e que moitos profesores cumpren unha dobre función, docente e asistencial. Os profesores son profesores que teñen unha dobre función. Teñen unha función puramente docente, pero teñen tamén unha función asistencial no hospital, co cual se plantexa unha folla de ruta para posibilitar dotar as prazas precisas, tanto no eido asistencial como no eido docente. Realmente estamos preocupados polas numerosas xubilacións que se están a producir nas áreas que dan docencia na facultade, e é necesario prever a reposición destes profesorado, e nese sentido se ten arbitrado tamén un plan especial de plazas vinculadas, es decir, plazas de facultativos con docencia na facultade que nos vindeiros anos se van a intentar repoñer. Coidamos que serán un total de 22 plazas. Ata que estea elaborado o proxecto definitivo non se fixará o custo total do novo complexo de medicina, pero calculase que rondará os 39 millóns de euros, dos que a Universidade aportaría 10. A Praza da Quintana converteuse esta mañá nun gran ximnasio con motivo do Día da Educación Física na Rúa. Centos de alumnos de ata 7 centros composteláns participaron nesta xornada que estivo organizada por un grupo de estudantes do Instituto Rosalía de Castro. Hoxe os rapaces composteláns mudaron as aulas polo deporte ao aire libre. Ata 800 estudantes de 7 centros da cidade reuníronse esta mañá na Quintana para celebrar o Día da Educación Física na Rúa. As actividades que fixeron foron moi diversas. Estivemos facendo distintas coreografías de animación, de hip hop, estiveron facendo aeróbic. Todas elas estiveron organizadas por un grupo de alumnos do ciclo de grau superior en animación e actividades físicas e deportivas do Instituto Rosalía de Castro. Os estudantes exerceron de monitores co obxectivo de animar os mozos a facer deporte, xa que consideran que é vital fomentar o exercicio físico máis alá da escola. Sobre todo ahora que hay muchos índices también de obesidad y sedentarismo, yo creo que hay que incluso aumentar la educación física, que por ejemplo en el bachiller no hay, y nosotros creemos que es algo esencial. Todos debemos movernos, hacer actividad física y no estar sentados 8 horas en una silla estudiando. Con todo, parece que moitos destes rapaces xa fan deporte no seu día a día. Voy a baloncesto, voy a piscina, voy a gimnasia y a veces voy en bici por el parque. Patinaje y baile, baloncesto y fútbol. ¡Yo baloncesto! Fútbol y baloncesto. ¡Fútbol! Ademais de fomentar o deporte entre os mozos, estas actividades tamén tiveron como obxectivo reivindicar unha hora lectiva máis de educación física nas escolas.
Preto da Quintana, en Praterías, atópase a Casa do Cabido, transformada en museo no 2012 que estes días vende a alcanzar os 10.000 visitantes. Nestes 5 anos de vida, as instalacións acolleron unha vintena de exposicións cun denominador común, dar distintas visións da nosa cidade. O Consorcio está hoxe de noraboa e que a Casa do Cabido vende superar os 10.000 visitantes este mes 5 anos despois da súa apertura. Como saben, a entidade interadministrativa decidiu reformar o curioso edificio que non ten máis de 3 metros de profundidade, xa que se construiu para dar peche á praza do xeito máis estético posible, con esta fachada ornamental que data do 1758. A comezos de 2012 abría como espazo museístico acollendo ata 20 exposicións diferentes que tiñan todas o mesmo fío condutor, a nosa cidade dende distintas ópticas. Destaca en particular Rostros, unha mostra con máis de 100 retratos realizados por Carlos Maside a persoeiros coetáneos seus que plasmou durante os anos 20 e 30 do pasado século, entre eles Castelao ou Valle Inclán. Na actualidade, a Casa do Cabido acolle a exposición de fotografías mirando a cidade que mostra a evolución urbana da cidade dende a súa orixe ata a actualidade. Son 61 instantáneas de 58 autores integrados na Asociación Cultural Fotoforum Compostela. Imos agora ata San Martiño Pinario, onde hoxe presentouse o catálogo de impresos do Arquivo Histórico Diocesano de Santiago. É unha obra que naceu ca axuda da Deputación da Coruña e ca que se quere poñer a disposición do público unha parte do patrimonio cultural galego custodiado pola Igrexa. Investigadores, doutorandos ou xenealoxistas teñen agora unha nova fonte informativa, o catálogo de impresos do Arquivo Histórico Diocesano de Santiago. Trátase dunha novidosa publicación que ven de ver a luz ca axuda da Deputación da Coruña e cuxo responsable máximo foi Salvador do Mato. Tanto el como o resto de redactores do volume están moi satisfeitos co resultado de tan arduo traballo. Me tienen que perdonar, pero lo voy a decir, el libro es un buen libro. Es un buen libro. Y es un buen trabajo. Naturalmente, no es una novela para leer por las noches en la cama. Es aburrido desde ese punto de vista, pero no era eso lo que nosotros queríamos hacer. Pero es una obra sólidamente trabajada. O obxectivo fundamental co que nace este catálogo, que integra un total de 604 obras dos séculos XVI, XVII e XVIII, é por a disposición do público unha pequena parte do patrimonio cultural galego custodiado pola Igrexa, que inclúe compendios matemáticos, tratados de canteiría, artillería e pirotecnia ou métodos antigos de fiado de seda. Nosotros con este proyecto pretendemos desempolvar nuestros fondos y ofrecerlos al público en general. Impulsamos la accesibilidad social, física e intelectual a los contenidos de esta colección. Ponemos en conocimiento del público un patrimonio histórico-cultural de las parroquias de la diócesis, sensibilizando del excepcional valor del patrimonio que custodiamos. O obxectivo fundamental co que nace este catálogo, que integra un total de 604 obras dos séculos XVI, XVII e XVIII, é por a disposición do público unha pequena parte do patrimonio cultural galego custodiado pola Igrexa, que inclúe compendios matemáticos, tratados de canteiría, artillería e pirotecnia ou métodos antigos de fiado de seda. Seguimos, o concelleiro de Educación confía en que o Colexio Lamas de Abade poida ser ampliado de cara ao vindeiro curso despois de avanzar nos problemas ca casa anexa onde vive o antigo bedel do centro e que, como xa lles contamos, a Xunta de Goberno aprobou un expediente de expropiación que permitirá poñer os terreos a disposición da Xunta a encargada de financiar a ampliación do centro. O Colexio de Educación Infantil e Primaria Lamas de Abade leva tempo reclamando unha ampliación para dar cabida á súa gran demanda de alumnado. Unha cuestión na que están de acordo tanto o Concello como a Consellería de Educación, pero que se atopou cun problema: a casa anexa ao centro onde vive a familia do antigo bedel. Tras varias vías de negociación, a Xunta de Goberno local acabou aprobando un expediente de expropiación co que confían se poida solucionar por fin o conflito. De feito, o responsable de Educación, Manuel Dios, cree que cumprirán co seu compromiso de contar con novas aulas o vindeiro curso. Para todo o procedimento, tuvemos o apoio e a colaboración da Consellería de Educación, da Xefatura Territorial, coa que nos comprometimos a que a finais de abril, principios de maio, teríamos esos espazos a disposición da Consellería para que puderan empezar as obras que permitiran que 1 de setembro tuveramos esas 2 aulas novas.
Creo que vamos a cumplir os plazos e os compromisos. E que, aínda que a familia ten 20 días para presentar alegacións a este expediente, o concelleiro afirma que non paralizarían o procedemento. Eran palabras de Manuel Dios nunha rolda de prensa na que se presentou o libro O soño roto, pertencente á colección Coñecer Santiago Cidade Educadora. Na obra abórdase a imaxe de Compostela durante a República, facendo fincapé no eido da cultura e a educación. Abrimos páxina deportiva. A carreira nocturna Santiago, que se vai celebrar o vindeiro 6 de maio, ábrese por primeira vez os nosos visitantes e que, tras detectar o interese de moitos turistas e camiñantes en participar, a organización decidiu reservar 25 prazas para peregrinos que poderán apuntarse no mesmo día da proba. A falta de 6 días para pechar o prazo de inscripción xa son máis de 1.300 os corredores apuntados nesta cita deportiva. O vindeiro día 30 pechase o prazo de inscripción para Santiago, a terceira carreira nocturna que se organiza dende o Club de Atletismo Fontes do Sare o Concello e que xa conta con 1.300 inscritos. Non entanto, dende a organización confían en superar a cifra de 2.200 corredores do ano pasado. A gran novidade desta edición é que haberá 25 prazas abertas para peregrinos que queiran participar a última hora. Aínda que poda parecer estrano nas súas primeiras edicións, xa houbo xente que preguntou e se interesou por participar nesta carreira e, polo tanto, por percorrer, despois de percorrer centros de kilómetros camiñando, pois tamén quixeron rematar a súa peregrinación inscribíndose ou participando na carreira Santiago Peregrina. Que nos sorprendeu o número de peregrinos que se acercaban aquí á Plaza do Obradoiro, onde estábamos entregando os dorsais da carreira. Un pouco co auge do atletismo en ruta, das carreiras populares, pois encontrábanse con a oportunidade de poder recorrer a nosa cidade dunha maneira diferente, un sábado pola noite, con unha animación, algo que non iban a encontrar un día calquera en Santiago. A carreira celebrarase o sábado 6 de maio a partir das 10 da noite dende San Francisco e rematará, como non pode ser doutro xeito, na Praza do Obradoiro. O percorrido de 10 kilómetros está homologado pola Real Federación Española de Atletismo. Momento de repasar as suxestións que cada día lles preparamos na nosa axenda cultural. Non se asusten por este cambio de tempo porque o sol volverá a lucir os vindeiros días, aínda que con menos calor. Todos os datos de seguido da man de Meteo Galicia. Mañá comezaremos a xornada cos ceos parcialmente anubrados con nubes máis compactas na metade norte, onde se registrará algún chubasco. A partir do mediodía predominarán os ceos pouco anubrados ou despexados. As temperaturas volverán descender durante esta xornada, polo que a sensación térmica será de frío. Os ventos soprarán moderados do nordés. O xoves Galicia quedará na influencia das altas presións que quedarán localizadas ao oeste de Irlanda. Con esta situación agardase unha xornada de ceos pouco anubrados ou despexados en xeral. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas ascenderán. O vento soprará do nordés moderado.
O venres agárdase influencia das altas presións sobre Galicia. Con esta situación teremos ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, entrando nubes de tipo medio e alto polo sur durante a tarde. As temperaturas mínimas non terán cambios, mentres que as máximas experimentarán un ascenso moderado. Mañá en Compostela os ceos amencerán anubrados despexándose cara á tarde. O vento soprará moderado do nordés dende a mañá e de dirección norte pola tarde. As temperaturas mínimas descenderán bruscamente, alcanzando os 5 graus, e as máximas descenderán máis lixeiramente. O xoves a xornada estará despexada xa dende a mañá. As temperaturas mínimas continuarán en lixeiro descenso e as máximas ascenderán levemente. O vento soprará moderado do nordés. O venres desfrutaremos de novo do sol durante todo o día. O vento soprará feble do nordés pola mañá e pola tarde do leste. As temperaturas mínimas descenderán de novo lixeiramente, pero as máximas aumentarán de xeito significativo. Ata aquí o noso repaso pola actualidade de Santiago. De seguido chega Silvia Castiñeiras co Preguntoiro. Desta vez recibe no noso plató a cociñeira Ana Portals. Nos volvemos mañá. Que pasen unha feliz xornada.